O Concello de Noia tentou implicar a todo o tecido cultural da vila e os artistas locais na elaboración do cartel das festas de San Bartolomeu para ofrecer unha programación variada e para todos os públicos. Nas actividades do pobo tiña que participar xente do pobo. E iso é algo que viñamos facendo dende sempre, que estuvemos en todas as programacións, xa nas anteriores festas, no San Marcos, no Nadal, en toda esta programación de Rúas Vivas que levamos feito e neste San Bartolomé tamén. Prova delos estamos aquí acompañados pola nosa xente que son uns artistas magníficos e que vamos a disfrutar de todos eles nestas festas de San Bartolomé. Bueno, aparte deso, temos un programa moi variado, adaptado a todas as idades. Os festexos arrancarán o venres 21 co pregón a cargo de Noemí Fábregas, promotora do Mercadiño Solidario de Pascua, no que conseguiu recatar máis de 22.000 euros para a investigación contra o cancro. Entre as numerosas propostas musicais destacan as agrupacións e artistas locais como a Misela, as Lens, Monboi, a Banda de Música Municipal, Dirquiz ou Troula na Barquiña. Haberá tamén outros concertos como Treixadura, Efecto Mariposa, a Orquesta Mondragón ou un tributo a Joaquín Sabina, que compartirán escenario con outras propostas dirixidas a un público máis novo, como a sesión de música urbana do martes pola noite. O luns teremos a festa infantil ao longo de todo o día. Pola noite temos unha orquesta tamén de Noia, que é a París de Noia, e a Disco Móvil CDC con a MD DJ, que tamén é daqui de Noia. E na Plaza do Tapal, un grupo da comarca, que é Dani Barreiro and Friends, que tamén actuará por primeira vez aquí en Noia. O martes temos unha actuación da Orquesta Marbella e despois un novo modelo que quixemos buscar de concerto, que é un concerto urbano no que participa Dirty Keith, que é un artista noiés, que vai estar tamén Xian Pais, tamén estará Legido, que é un artista que está tendo unha proyección enorme a nivel galego, e rematará con Borja Solla, que tamén é un DJ tamén desta música urbana moi importante. As citas máis tradicionais dos festexos serán a festa da empanada do domingo, o luns, día de San Bartolomeu con misa e procesión, e a xornada de San Roque, que porá o broche de ouro ás celebracións o mércores. Teremos actividades para os nenos e nenas tamén aquí na Alameda, a actuación despois da procesión de Troula na Barquiña, tamén estará a Orquesta Cubo aquí na Alameda, a sesión de fogos artificiais e, por último, noite de berros con David Zamor.